máis dinámica da cidade, onde máis xente pasa ao longo do día, pero tamén a realidade é unha cidade activa e industrial como Vigo. Un de cada 5 vigueses e viguesas está desempregado, un de cada 2 ten un traballo en precario. Posiblemente nos últimos anos o 95% dos contratos que se firmaron nesta cidade son eventuais. Isto é simplemente unha pequena parte da cantidad de vecinos e veciñas que diariamente non teñen un posto de traballo, nin siquiera teñen unhas condicións mínimas laborais no seu centro de traballo. Queremos exemplificar durante a campaña unha realidade, que os partidos políticos moitas veces ocultan un debate social presente nun municipio que é o desemprego, argumentando que os concellos non teñen capacidade para dar solución. É mentira, os concellos como institución máis cercana ao cidadán ten máis capacidade para xenerar emprego. O que hai que facer é priorizar o gasto social de determinadas partidas na creación de emprego. Nos pensamos que creando tecido social, como son as empresas públicas, que durante os últimos 30 anos foron privatizadas para vendelas ao mellor postor. Por lo tanto, a aposta política vai a ser xerar emprego, que os concellos sexan asentes activos na xeración de emprego e, sobre todo, democracia, para que a xente coñeza en que se están gastando os recursos públicos nos últimos 20 anos. Esquerda Unida vai a visualizar esa realidade, vai a visualizar a realidade da tragedia diaria do desemprego, da exclusión social, da emigración juvenil, que empezan a ter niveles preocupantes entre os nosos mozos, e, por lo tanto, isto quere ser unha axuda, unha chamada a esperanza de que é posible alternativa e que é posible que todos e todas entremos no Concello día 22. Así que ánimo a votar, a participar e, sobre todo, a reivindicar dereitos, que é que durante moitos anos tivo a esquerda como objetivo, que durante outros anos máis recentes parece que olvidou. Reivindicar dereitos e entrar no Concello. Gracias.